この方々って廃棄することを願って作ったと思います。年10億着の新品の服が捨てられているのはなぜでしょうか。大量生産、大量廃棄、これが問題なわけですよ。アパレル経営を改善する5つのクイズっていうのをご紹介したいと思うんですけども、大量廃棄社会って本が出てて、社会問題だったらご存知だと思うんですね。地域恵方巻きで廃棄問題ってあったと思いません？これ知ってるね。でさらにこれどうこれ2つ目の写真、こんだけ過剰大工が捨てられてると。でこれを計算してみると、少なくとも10億着の新品の服が一切袖も通さずに捨てられてるっていうことを暴いたという。でさらに日経の方ではですね、これ誰がアパレルを殺すのかっていうこと、こうやってここで我々ゆでガエルだったとかですね、もう散弾銃情報は通用しないとか、こういうことを言われてるんですけども、この方々って廃棄することを願って作ったと思います。へえへえへえ、廃棄品を作ってやれなんて思ったやついないでしょ。ね、廃棄することをね、願って仕入れるって小売業いますかね。ないですよね。さあ、本当は売れると思って信じて作ったんじゃないですか。誰も売れないものを作ろうと思ってないし、売れないものを仕入れようと思ってない。これ合ってません？ね。なのに、年10億着の新品の服が捨てられているのはなぜでしょうか？知らないと思いません。実際これいろんなマスメディアで公開されてますんで、インターネット調べるともっと多くの数があるなんて話もあります。これ、袖を通さずに捨てられてるんですよ。それを実際には船で運んでって、南米の大陸で砂漠に捨ててるっていう実態も明らかにしているようなところもありますね。はい。こういったのはもう本当に差し支えてもないってことになりません。大量生産、大量廃棄、これが問題なわけですよ。この5つのクイズっていうのをちょっと考えていただきたいと思うんですけど、どうでしょう、予想は当たるんでしょうか。2つ目です。予想を当てる一番いい方は何でしょうか。そしてコストダウン、コストアップ、どっちが儲かるんでしょうか。さて、倉庫とね、店頭、どちらの方が予想は当たりますか。さらに、あなたの会社の埋蔵金はどのくらいでしょうか。この5つの質問に我々は迅速に答えることによって、あなたとかこのくらいの成果出ますよってやってるんです。この5つのクイズに正解がするとどういうことが起きるか、実はこれ事例なんですけども、270店舗を展開するファーストファッションですね、ブラジルの大手ファッションチェーンなんですけど、いきなりです、わかりますか、売上 30% アップ、値引き 30% ダウン、そして在庫半減しながらも大儲けすると、そういう状況を作ることができました。品番も多いんですよ。しかもこれジュエリーです。ジュエリーってさ、なかなか売れないんですよ。本当に毎日売れるもんじゃないですよね。で、同じものが二度とないっていうことです。そういう中で在庫管理って難しいと思いません？だって同じ宝石を10個売るなんてないんですよね。10個買う人もいないわけです。そういう意味でも、実はこれ在庫管理率はそんなに上げるの難しいと言われてるんですけど、その中でも在庫管理率 22%、 売上 12%でね、これ捨てるんですね、金属なので。で、石は取り戻してもう一回溶解処分するっていうのが 62% で、さらに在庫の店頭の回転日数が125日か75日で、大型休暇の時ですね、より少ない在庫で 12% 少ない在庫で 62% 売り上げ向上して、売れない新商品を 50% 削減することに成功する、こういうことになります。これもっと知りたいでしょ。ここからはですね、すごく重要なことになりますが、ここから有料になります。これ、1600円プラス税ですね。この本に全ての回答が書いてありますので、この本をお買いください。ダイヤモンドさん、これでよろしいですか？はい。これはいい本だと思いますけどね。さて、この5つのクイズの答えが全て見つかるようになります。ゴルダッター博士はですね、これをですね、さらにシステムに仕上げてるんですね。実はゴルダッター博士のキャリアのスタートは、全体最適の生産管理システムオプトっていうのを開発したエンジニアなんです。で、彼はですね、どういった構想をやってるかっていうと、特に小売りの経営者ってのはですね、非常にお金、資金繰りに関してシビアです。そういう意味で利益をアップし、リターンオンインベストメントですね、投資対効果。そして、運転資本を減らしていきながらも、値引きを減らし、売上げ、在庫を減らすってことを求めている。そういう中で、企画、購買、生産、物流、そして販売の全てのサプライチェーンを管理しなくちゃいけない。そういう中で、計画レベルでは在庫計画、そして品揃え戦略、鮮度計画をしなくちゃいけません。
で、そういったものを支えるような仕組みとして、例えばですね、売れ筋と品揃えと売れないものをどうやってやるか、これヘッド、ベリー、テールって言うんですけど、売れ筋がヘッドです。ベリーは品揃え、テールはですね、売れない商品をどうやって消化するか。そういったことをマーチャンダイズしていくように。そして、各店舗についてですね、適正予算はどうなのかって、店舗が270店舗もあれば、そういったことを最適化する必要もあります。それと商品鮮度をですね、やっぱりファッションですから、本当に有名なザラさんのオーナーがおっしゃってたんですけども、実はあのファッションの作業ってのはですね、まるで食料品のようなもんでですね、非常にあの鮮度が落ちるのはすごい早いんだそうです。っていうこともあってですね、商品鮮度を最初からやっぱ計画することが必要になる。で、そういったことでグローバルに世界でも同じように見える化するような仕組みが必要だ。さらに、実際の販売現場では最適補充と店舗別の品揃えが必要だし、在庫定数をどうやって変化させていくかっていうのが必要だ。そういったことについて自動的にこのマシンラーニングですね、コンピューターが学習していくことによってやっていくようにすると。それがまあね、本当にベテランの人たちの知恵とか、世界ですごい方々の知恵が全部詰まったものをアルゴリズムが入ってます。それが常に状況に応じて市場も常に変化しますから、その変化を捉えてそしてフィードバックかけていくっていう風な仕組みを持っています。こうやってやっていくとですね、さらに言うと原材料、この生地の確保も大事ですし、生産優先順位はどれがすればいいんだということ、物流優先順位はどれがすればいいんだろうかっていうのを単一的な見た方でやれるようにすると。そしてさらに言うと工場とかサプライヤーのそのウィンウィンの関係も一緒に作っていけるようにするとということをやって、さらに実は連休とか大型プロモーションの時はいつもより2倍売れるとかそういうのがあります。そういったところについての機械学習でそれを実際にサジェスションをくれるという仕組みになった。こうやっていくとどうなるかっていうと、実はね、儲けを最大化する意思決定ができるんじゃないでしょうかね。そうするとね、こういった利益をどんどん上げていくことをずっと稼働するような仕組みっていうのができるということになります。で、このシステムなんですけど、流れの成果をもたらすことははっきりしてますんで、予算不要と。過剰在庫から資金を捻出すればいいですよ。これ別にね、在庫が大きければ大きいほどなんですけど、システムすごく安いので、どんなになっちゃうかっていうと、実はですね、IT 部門ってお金を使うものだと思ってませんでしたか？そうじゃないんです。これから IT 部門は、過剰在庫から資金を作れますと。お金を使う IT からお金を作る IT 部門、お金を作るデジタルトランスフォーメーションができる。お金を作る DX ってどうでしょうか。ね。実はアパレルクライアントってもう本当にたくさんあるんです。これ OK いただいている会社だけでこのくらいあるんですけども、それをやって実際にやった事例がありますんで、130店舗を持つスポーツアパレルチェーンの事例をご紹介したいと思います。Sportzone é a marca de líder de desporto em Portugal. Hoje presente em Portugal e em Espanha, temos cerca de 130 lojas. Somos detidos pela Sonae e somos líderes de mercado em Portugal. Nós tínhamos um problema de excesso de stock nas nossas lojas e, ao mesmo tempo, um elevado valor de returas. Como é que nós tivemos essa percepção? Numa base diária, as nossas lojas queixavam-se que não podiam receber mais mercadoria e, ao mesmo tempo, queixavam-se que o que o cliente procurava não existia na loja para oferecer. Então fomos analisar o processo que tínhamos. Era um processo muito descentralizado e pouco eficiente o stock que comprávamos. Nós sentíamos que não havia confiança das lojas no nosso trabalho. Nós enviávamos a mercadoria e rapidamente esgotava no armazém central. Como nós temos um universo de lojas muito, muito alargado, isto exigia muitos recursos, todos os dias, muitos manualismos para conseguirmos responder a este push de mercadoria, que tínhamos a noção que não era a melhor forma de alocar o stock. Nós precisávamos de resolver a forma como abastecíamos as nossas lojas. Thank you.
o caminho que fizemos foi, junto com a Goldratt Consulting, procurar, à luz da TOC, da Teoria das Restrições, qual era de facto a raiz do nosso problema, onde é que estava o conflito core que nós tínhamos que resolver. Esse conflito vinha muito de nós acreditarmos que necessitávamos ter mais estoque para vender mais, mas em simultâneo saber que tínhamos em loja demasiado estoque para uma boa experiência de compra. A abordagem que seguimos foi mais ou menos convencional. Começamos por fazer um piloto para gerir a profundidade dos envios, ou seja, por outras palavras, quanto é que nós queríamos ter de cada artigo em cada loja. Isso tinha que ser um processo automatizado, não dava para gerir 15 mil SKUs em 130 lojas de forma manual. Efetuamos um piloto em 5 das nossas lojas, durante o período de uma season, toda uma coleção, com o Symphony a monitorizar diariamente e a reagir todos os dias à procura real que estava a acontecer em cada uma das lojas. Com os resultados que atingimos no piloto, avançamos para o rollout, onde o Symphony foi alargado para todas as nossas 130 lojas, em todas as geografias, Portugal, Espanha, nas ilhas portuguesas, nas Canárias, em todas as nossas lojas, para todos os artigos. Com a implementação do Symphony conseguimos automatizar esse processo, trazer um ganho muito grande de produtividade e começar a garantir que se o produto estava dentro da Sport Zone, então ele estava bem distribuído e estava no sítio certo. E esse foi o nosso primeiro passo, a gestão da profundidade. Foi quando voltamos com a Goldratt a reestudar o nosso modelo e o nosso problema e percebemos que tínhamos que gerir de outra forma a alocação de variedade em termos de cada categoria à loja. A principal expectativa da equipa comercial é de facto conseguir implementar uma gestão de gama mais eficiente por via de um fluxo de abastecimento às lojas mais ágil. Esta proteção do fluxo de abastecimento às lojas permite-nos, de certa forma, garantir um nível de stocks mais contínuo durante toda a coleção, mas também, principalmente, no período de transição de uma estação para a outra. Com isto, o que é que nós pretendemos? Uma maior rentabilidade, mais vendas, menos sobras no final da coleção e, principalmente, uma melhor experiência de compra para o nosso cliente. O que muda, tendo em conta a realidade que temos ao dia de hoje, é que quando um artigo entra em rotura no armazém central, o sistema automaticamente sugere o melhor artigo disponível para essa categoria de produto, independentemente daquilo que foi planeado para essa categoria naquela loja. A gestão da combinação dos artigos e do nosso parque de lojas é tão extensa que todos os processos manuais que estejam aí inerentes são muito morosos e às vezes não são tão eficientes como nós gostaríamos que fosse. E ao implementar um sistema automatizado e que permite recorrer rotinas semanalmente ou mais do que uma vez por semana, acreditamos que a gestão de gama vai ser realmente mais eficiente e vai nos permitir corrigir faltas de produto em loja ou promover um fluxo mais coerente, muito mais assertivo e tendo em conta a realidade de cada loja e de cada produto do que aquilo que nós fazemos ao dia de hoje. Está muito mais centralizada pela equipa central, que era composta por 20 pessoas. Hoje somos 8, permitiu libertar pessoas para outras tarefas dentro da organização. Conseguimos baixar o nível de rupturas em mais de 50% dos artigos com estoque disponível no entreposto. Daí resultaram, obviamente, vendas adicionais. Muito difícil de quantificar, mas como o nosso modelo de serviço em loja é um modelo de autosserviço, ou seja, o cliente encontra o seu estoque e vai à caixa fazer o pagamento, uma redução dessa ordem de grandeza na percentagem de rupturas, obviamente, significa um aumento de vendas. A confiança das lojas é muito superior, acreditam muito mais neste novo modelo, garantimos um serviço muito melhor, com muito menos estoque. A TOC ensinou-nos mais uma forma de analisar e abordar os problemas. Deu-nos uma capacidade de ter foco, focar no que é essencial, no que é importante. Tentar atacar essa restrição no sentido de acrescentar mais valia, dar prioridade a esse foco. De conseguirmos
determinar qual é aquele ponto que nós queremos realmente tocar e que não pode deixar de ser feito, e deixar num plano secundário tudo o que não acrescenta tanto valor. Deixar de ter 20 projetos a rolar em simultâneo e optar pelos 4 ou 5 que não podem mesmo falhar. Esse foi um dos ensinamentos do TOC. Depois, no dia-a-dia, foi interessante ver as equipas interiorizarem esse conceito, e também no dia-a-dia operacional, da gestão da própria equipa, da gestão dos envios para as lojas, da gestão do abastecimento. Nós entregamos a mercadoria urgente, que está em rotura ou em pré-rotura nas nossas lojas, em 24 horas, de uma forma mais expedite, mais ágil, mais rápida, e a mercadoria não urgente tratamos em 48 horas. Ou seja, damos prioridade, damos foco ao que de facto está a fazer falta ao nosso cliente, à nossa loja, e o restante será preparado nos seus timings normais. Há um foco no nível de serviço para os nossos clientes. E hoje acreditamos que a TOC e a melhoria contínua estão muito dentro da cultura da Sport Zone, já para ficar, já não vão sair. これなんですけども、すごく迅速に導入できたって言ってますけど、実はいろんな会社を合併してるもんですから、実はメーカーも含めればデータの方式も全然違うんですね。システムも違います。だけどそれをですね、全部違うフォーマットのものでも、このワンビートっていうところにポコッと入れていれば、おなじみ方ができるっていう仕組みになっています。実際どうやってやったかっていうとですね、最初にですね、過去6ヶ月ぐらいにデータいただいたんです。で、この仕組みに回すとどうなるのかっていうのをシミュレーションしたんですね。で、これパッと、まあ翌日には見えるんですけど、水色は過剰在庫、で、黒が欠品です。それが、まあ翌日、まあシミュレーションした、まあ一日シミュレーションしたんですけど、で、どうだったかっていうと、ね、在庫が半分減らせるよね。で、欠品率が 4% が 1% に改善すると。で、例えば、これ売れすぎはね、これ欠品率が 3% って言うけど、欠品ってのはどういう時に起きるかわかります？違う、売れるから欠品が起きるんですよ。売れなかったら欠品は起きないんです。売れ筋ってのはですね、通常の商品より5倍ぐらい回転率が高いっていうなると、3% の欠品はかける5倍で 15% の売上改善に匹敵するということになるわけですね。先ほどのブラジルの事例だと、まあ 30% 上がったっていうのはもっと欠品がひどかった。ということなんですけども、そういった意味ではですね、やる前から成果が出るし、この資金出ますよっていうことは言えると。で、小さく実証実験して、速やかに全国展開っていうのをすることになったってことですね。それで何が起こったかって、こんだけ儲かってればボーナスと給与も増えるでしょうって、どうでしょうね。はい。これですね、たくさんの過去問を我々持ってますんで、皆さん、お問い合わせいただければと思います。TOC はですね、イコールアパレル、特にゴールだったらですね、アパレルって言われるくらい、実はグローバルにはアパレル業界で有名です。そういったノウハウをですね、全世界の知見をもってして皆さんに提供させていただきたいというふうに思っております。過剰在庫解消からキャッシュフローが生まれます。欠品解消からは売上と利益が生まれます。人が苦手な計算をコンピューターに任せて、人は人しかできない仕事をやりましょう。どうでしょうか。はい、金の血やりましたでしょうか。月曜日は楽しみな開催しましょう。市場も常に変化しますから、その変化を捉えて、そしてフィードバックかけていく、儲けを最大化する試験っていうのができるんじゃないでしょうかね。そうするとね、こういった利益をどんどん上げていくことをずっと稼働するような仕組みっていうのができるということになります。これから IT 部門は過剰在庫から資金を作れます。お金を使う IT からお金を作る IT 部門、So